Bueno, María, sempre temos libros moi interesantes, e, e, sobre todo para mm, contos, digamos, no? e, alguna novela, pero hoxe pareceme mm, xeñal o que nos vas o presentar. Sí, porque, chegando. ademais, gustame moito, ademais, creo que é de moita utilidade, e, sobre todo, eh, non só so para... é para to, pa, pa toda a idade, e sobre, e, a coñecer un, unha das, un, das cousas da vida que eu podo dicir polas que merece a pena estar vivindo que é a de comer se e que, sobre todo se tío que faz comendo, eu eh? disfruto comendo entonces, e, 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 tamén disfruto facendo Non todo, cociñando todo non, pero algunhas cousas sí. E sobre porque, todo, moitas veces, cando cociñas... Porque hai veces que a diferencia está en se si tens que cociñar ou se si tens que facer de comer. Si, sí, si, sí, sí, esa é a diferencia. E despois tamén vouche decir unha cousa. Eh, son moi, moi agradecida, e creo que todo mundo debe selo, ca que persoas que me fan a comida. Bueno, sí, porque hai que valorar, é eh? unha cousa que hai que que valorar que, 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 te, que che pon, días, sí, é que che poñan na mesa sí, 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 algo, algo, que... algo que, que non é solo para, para manterte vivo, sino mm. para disfrutar da vida. Sí, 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 es, eh, vamos a ver, porque ademais xa o, o, título xa é maravilloso. Pois pues volvoretas. o título é Cociñando con Volvoretas no Bandullo. Mm de Diana Fernández Gómez e David Díaz Díaz. Estes dos rapaces teñen empezaron facendo como un blog de cociña porque che gusta coxiñar, gostálles experimentar, e e ademais hai outra cousa, bueno, eles realmente o blog naceu no 2013 e foi a partir desa paixón súa pola, pola cociña. cociña. Pero é que ao mesmo tempo, ele, esos dous son profesores de lingua e literatura galega e entón ese blog está en galego. É uh -huh. decir, que ao mesmo tempo, eles querían facer tamén eso, un proxecto comprometido ca lingua e ca literatura galega. E a partir dese, dese desa rede, ahora Aparece. aparecen o libro en formato papel. E a min hai unha cosa que me gusta moito, porque, pon, eh, pode seguir todo o proceso de elaboración das receitas na nosa canle de Youtube a través dos códigos QR que aparecen en cada unha delas. Pero que, aparte de iso, ven moi ben explicadinho, é dicir, son receitas, necesidade de axuda, sí, porque claro. eh, de entrada vai un pouco enfocado para o público máis infantil, inda que sirve tamén para adultos, pa, Pero claro. para principiantes, diga, vamos lo deixar en principiantes, non? O de necesidade ¿no? de axuda é... Eh, porque hai enfocados nenos, non? Uh -huh. Pero pode ser que necesiten axuda eh, para utilizar claro, algo, cosas, algún coitelo ou claro, algún lume, aparato lume. de de cociña destos de pouco difíciles. Dificultade fácil, unidades 15. Necesidade de axuda, si. Sí. Uh -huh. Pero xa vedes que veñen os ingredientes moi explicados muy bienes, os ingredientes o que tens que utilizar e os pasos faciliños. Mira, hamburguesas de lentellas. Esta a mí, tenme Ten boa pinta teñe tempo a pintar a ver. Sí, sí, sí. por aquí. Varias... Non son ti tedes vegana, eu eh, non. No, eu como de todo. Eu tamén, eu, a mí me todo. Que non, te digo, bueno, hai algunha cosa máis bueno, que sí, outra, eh? Oh, gusta máis pero... Otros, pero mira, palmeiras salgadas. Mm. Con más palmeiras estas doces de oxaldre, pois... Pues, Pes, eh, saladiñas. Pois pues hai... Mira, espaguetis de cabaciña con tomatiños. A verdad Uy. que tiñen boa pinta. Uh -huh. non podo mirar, porque senón a mí entra má fame sempre. ¿eh? Claro, má, a calquera hora, a verdad? Hora, ¿eh? sobre todo se si digo, ten si digo, esta boa pinta das, das fotos que deste, destes platos, de platos que como se echan... Teño que poñar as gafas, senón... Cociñando con volvoretas... No, eso sí, yo. pero os autores... Ah, os autores son... Diana, Diana Fernández e David Díaz. Madre, pois xa saben, nos vámoslo facer. Agora tocalle a vostedes con volvoretas no bandullo a cociñar. <laughs>